de unha correría, por veces non podemos dizer non a determinadas cousas e é unha tras outra, tras outra. Como falábamos antes, hoxe xa é día 25 de marzo, no 22 de marzo, e foi ontem que festexábamos o Natal. Portanto, o tempo voa e aquí estamos. Ben, o título da miña palestra hoxe é Harnessing, ou preparação ou tensão de partículas inorgánicas, metálicas e non metálicas, para, eu chamei, aplicações inovativas que van desde a detención de poluentes no medio ambiente até a aplicación biomédica desde o ponto de vista analítico, como poder apoiar un laboratorio de proteómica, como é o noso laboratorio que coordina o profesor Luis Capelo e o Dr. Hugo Santos, como tamén un laboratorio de análise de metais ou análise de poluentes ambientais. Podemos utilizar estas partículas, incluindo a catálise, incluindo outras aplicações máis modernas. Só que antes de comenzar a introducirvos a parte, digamos, máis científica experimental, quería mostrar un bocado onde que a xente está. E gostaria de comenzar con esta maravillosa fotografía que foi partillada en 2011, tirada desde a plataforma internacional onde se ve a Península Ibérica, ou seja, temos España e Portugal, e este maravilloso spot brillante que aponta para nós nesta a frente do ecrã é a nosa linda cidade de Lisboa, e a frente dese spot, a unha especie, podem vocês ver un triángulo luminoso, ese triángulo luminoso está situada a cidade de Almada e, como non, o noso campus da Caparica. Xa localizando desde forma máis profunda, estou a facer unha aproximación como se estuvéssemos nun microscopio de transmisión electrónica indo máis para o pormenor. Aquí temos un mapa onde vemos a entrada do río Tejo, e, portanto, temos aquí neste aglomerado que diz Nova School of Science and Technology, é o noso campus. Portanto, é o único campus da Universidade Nova, como falarei a seguir, que se encontra situado nesta margem, que é aqui coñecida como margem sul de Lisboa, e que eu sempre digo que é a margem certa de Lisboa, porque nós temos unha imaxen à frente, unha visão espectacular da nosa capital. Pois ben, o campus da Caparica, este que están agora vocês a ver, temos no fundo o Océano Atlántico e a cidade da Costa da Caparica. Neste campus, o predio que se encontra á dereita, formado por un V, é o predio da Química. Nos partillamos edificio con o Departamento de Enxeñería Química, o Departamento de Enxeñería Ambiental, o de Ciencias da Vida, o Departamento de Conservación e Restauro e o Departamento de Química. En este Departamento de Química e no Departamento de Ambiente, onde o noso grupo ten as súas headquarters e os laboratorios de traballo, que mostrarei xa daqui un bocadinho. Então, a Nova é unha universidade dentro do plantel portugués, unha das 5 máis importantes e unha das máis novas. Acabamos de cumplir 50 anos. Nesta imaxen, vos están vendo o campus de Campolide e o edificio da reitoría, e do lado dereito temos as 8 unidades orgánicas que competen o noso universo de facultades e de instituições. A facultade, como diz abocado, de Ciencias e Tecnología, que é a primeira na parte superior, é a única que se encontra na región sul da cidade, tendo que as outras todas están formando parte dun conglomerado máis na zona metropolitana, digamos, de Lisboa. Dentro deste Departamento de Química, e como Marcos referiu na súa introdución, noso grupo tamén pertence á unidade Requinte, que é unha rede de Química e Tecnología, actualmente un laboratorio asociado traballando en Química Sustentável, en Química Verde, e é un laboratorio, unha unidade, un network de laboratorios que aglomera a Universidade Nova de Lisboa, a Universidade de Aveiro, a Universidade de Porto, a Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. Recentemente vai entrar a Universidade de Coimbra e a Universidade de Évora. Por tanto, há unha panopla de diferentes grupos e diferentes centros a partillar as mesmas disciplinas e os mesmos intereses. E o noso grupo Baesco forma parte dentro do Biochemistry and Omics, formando parte dun grupo de investigadores que teñen como coñecemento básico a química lítica, a química inorgánica, a bioquímica. Temos biólogos, temos cientistas de materiais, veterinarios, temos investigadores de biotecnología, o que nos faz ter un leque de coñecementos moito importante para, por moitas veces, abordar o mesmo problema desde diferentes posicións. O que isto faz que consigamos dar resposta a problemas moito complexos a través de unha abordaxe multidisciplinar.
dentro deste Biochemistry and Omics, unha das liñas onde máis nos inserimos é na saúde e no benestar. Dentro desta liña de traballo, nos estamos interesados en encontrar soluções para novos tratamentos, traballando con novos compostos bioactivos, con novos materiais que teñan capacidade antimicrobiana ou antimalárica, traballando con agentes anticancerígenos, con sistemas novos para desenvolvimento de drug delivery. Ao mesmo tempo, a grupos de investigación, como pode ser unha parte do noso grupo que leva o profesor Ese Luis Capelo, traballan no diagnóstico e no pronóstico, utilizando ferramentas de espectrometría de masa, tentando facer un diagnóstico máis rápido, máis eficaz e axudando nun pronóstico para que digamos que a progresión dunha doenza e o seu tratamento sexa personalizado e máis eficaz. E por último, como estamos todos dentro dun sistema circular, é moito importante non perder de vista o medio ambiente e os alimentos. A saúde está directamente relacionada con o que nos rodea, por tanto é moito importante observar que poluentes, que contaminantes poden existir no noso entorno e deseñar sistemas que nos permitan remover, que nos permitan cuantificar e que nos permitan controlar esa contaminación. Por outro, deseñar sistemas, por exemplo, que teñan unha maior capacidade para preservar os alimentos, para previr unha intoxicación a partir da má cualidade dos alimentos e que están directamente relacionados con a saúde. Pois ben, con isto, o Bioscope Research Group está formado por 4 diferentes grupos que leva o profesor Luis Capelo, o Dr. Hugo Santos, o Dr. Xavier Fernández Lodeiro, a doutora Elizabeth Oliveira e eu nestes momentos, estamos inseridos dentro deste Chemistry for Omics, que a súa vez está dentro deste LHB Requinte. E dentro deste Bioscope Research, nós neste momento temos 6 liñas grandes de investigación en desenvolvimento. 3 son aquelas que vou tentar falarvos un bocadiño hoxe, que están mostradas con estas dúas caixas a cor azul, onde irei mostrar un bocado o desenvolvimento de novas metodoloxías e métodos de reacción para obter nanopartículas metálicas e partículas inorgánicas como de sílica mesoporosa para a súa aplicación en óptica, en catálise, en detección ambiental, en drug delivery e, sobre todo, nun problema no cual nós estamos agora moito envolvidos, que é tentar atallar a resistencia aos antibióticos. Traballamos tamén, como é así, en sistemas fluorescentes, colorimétricos, para determinar e cuantificar analitos como metais ou anións e aínda materiais que nos permitan desenvolvimento de cristais líquidos, de sensores, de olés que permitan ser introducidos en unha remediación ambiental e un tratamento biomédico. Estas 3 caixas están desenvolvidas nun dos laboratorios e apoiado totalmente pela doutora Elizabeth Oliveira, pelo doutor Xavier Fernández Lodeiro e pelo doutor Adrián Fernández Lodeiro, que, como dice abocado, neste momento está con un postdoc na Universidade de Chipre, na Nicosia. Xa as caixas en amarelo, como poden ver, son máis adaptadas á parte de saúde e benestar e están prácticamente coordenadas pelo profesor Ese Luis Capelo e pelo doutor Hugo Santos. En elas, un foco principal é a espectrometría de masa de alta resolución aplicada a estudos proteómicos con a pesquisa de biomarcadores, con a abordaxe da medicina personalizada, focada sobre todo en problemas de cáncer e en problemas de aging diseases, doenzas de idade, mas non só. Tamén traballamos con amostras ambientais, con amostras de bacterias e con análisis de alimentos que nos permitan tamén dar informacións sobre o teor que estas amostras todas poden vir a ter. Xa a nosa última liña de investigación, que gosto aquí salientar, é unha liña de investigación asociada á forénsica proteómica, a paleontoproteómica, onde o profesor Capelo e a equipa que traballa no noso laboratorio do primeiro andar utiliza osos e dentes antigos de forma de poder determinar dentro destes estudios paleontolóxicos qual é a idade, qual é o sexo e quais foron as condições do dono dese oso ou dese dente dentro dunha perspectiva proteómica. Pois ben, quería mostrarvos rapidamente os nosos headquarters. Aquí no centro temos o laboratorio de espectrometría de masa e a ambos lados temos o laboratorio de espectroscopía e o laboratorio de síntese. Na parte superior temos parte das bancadas, o laboratorio de bioinformática, onde os alumnos e os doctorandos e os mestrandos e os postdocs traballan con os dados obtidos nas outras técnicas e as bancadas, quer na parte biolóxica, quer na parte
química, así como a parte de espectroscopía. Ben, eu acostumo dicer ultimamente que en ciencia e en investigación, sobre todo, nós temos actualmente que traballar en colaboracións. Xa non hai hipótese de traballar sozinhos, non estamos nun mundo isolado, é un mundo colaborativo. Ora, para colaborar, eu teño que ter unha sinerxía con a colaboración co que eu encontre. E para ter esa sinerxía, eu teño que ter un grupo ou uns grupos que traballen sobre un respeito mutuo, sobre un recoñecimento de todos os traballos e con unha honestidade plena. Só así é que conseguimos garantir que os dados que xeramos nós ou que xeran outros grupos de investigación poden formar parte desa ciencia sinergética que nos vai dar lugar a poder afrontar unha multidisciplinaridade, a cruzar interfaces e a traballar, sobre todo, nunha translacionalidade. Hoxe en día, a ciencia translacional é aquela que está a mover o noso planeta. É algo que eu consigo traballar na área nanotecnolóxica, na química, e ese resultado vai ser importante para que algún médico ou alguén que traballa na área analítica médica consiga chegar a un entendimento. Por tanto, chegou o tempo en que eu costumo dicer que non podemos voar sozinhos. E para non voar sozinhos, nos temos que, antes de comenzar a traballar, evidentemente, a presentar os créditos e os agradecimentos a todos os outros pásaros que van se vir xuntar a nós e voar todos nunha bandada. Portanto, primeiro quero agradecer e mostrar ao noso grupo de investigación, a todas as persoas que desde os seus proxectos de fin de curso, tesis de mestrado, tesis de doutoramento, postdocs, contratos de investigadores e xa staff como investigadores ou profesores teñen axudado a que eu posa presentar hoxe e vos mostre todos estes traballos e estes resultados. E se isto é en casa, de portas para dentro, de portas para fora tamén non podemos esquecer que como colaboramos con outros grupos, que os nomes de todas estas cientistas e investigadores que se encontran a preto pertencen a moitas destas instituições que eu estou a mostrar e as quais se debe dar ese recoñecimento que sen o traballo de todos, por moito pequeno que sexa, non sería posible chegar ao coñecemento total. Sendo así, temos que presentar o focus. E para presentar o focus, nada mellor que mostrarvos un pôr do sol na costa de Caparica. Isto é as praias da nosa costa de Caparica, que fican máis ou menos a uns 2 kilómetros do centro do noso campus. Por tanto, neste momento están a ver un pôr do sol. Se mostrase unha fotografía a plena luz do día, verían que a praia estaría cheia de persoas como o Marco xa comprobou inúmeras veces aquí na nosa cidade. Podemos, entón, comenzar con o focus dicindo que eu vou a presentar neste seminario varias metodoloxías innovadoras de síntesis de partículas, unha aproximación de como aplicar esas partículas en dois campos principais. Un deles é a interación con gram positive e gram negative bacteria, de forma a poder determinar e desenvolver futuros antibióticos ou estudar futuras misturas que veñan a ter unha actividade, unha capacidade antimicrobiana e como non tamén traballar no ámbito proteómico. Como podemos, con estas nanopartículas tan pequenas, cuantificar unha proteína que xa ten un volumen moito maior e como podemos diminuir a complexidade nestes procesos bioquímicos. Para terminar, vou mostrar só unha preparación de materiais poliméricos que podemos ir xa a unha capacidade industrial onde podemos adicionar ou incorporar todas estas nanopartículas e obter un material que ten as propiedades propias das nanopartículas, mas xa de un uso ou unha aplicación macroscópica. Ben, entón, vamos falar un bocadiño sobre a complexidade proteómica e a resistencia a antibióticos. Recentemente, o ano pasado, no mes de novembro, apareceron estas duas noticias alarmantes nun dos xornais máis importantes aquí en Portugal, no Público. Decía, adeus COVID-19, agora é a resistencia antimicrobiana a que preocupa a Europa, e non só. E a resistencia a antibióticos da última línea é a grande dor de cabeza dos hospitais en Portugal e no mundo. Acostúmase dicer que a próxima pandemia non vai ser con un virus, vai ser con unha bacteria. E estas bacterias temos desde xa tentar abrir diferentes caixas que nos den coñecimentos para conseguir predecir que é o que pode acontecer, conseguir reducir o que hoxe en día está a ser utilizado, que son os antibióticos, e, pelo tanto, son aqueles afectos de esta resistencia, e tentar traballar con materiais que nos facen un efeito sinérxico para que esa cuantidade consiga ser diminuída e o efeito sexa igual ou mellor. Entón, como falei a bocado, nós traballamos dentro dun laboratorio de química sustentável. E para traballar, para justificar e justificarnos, porque ten de ser
non podemos traballar con métodos químicos habituais onde se produzan reaccións secundarias, onde teñamos material de desgaste, onde teñamos material que temos que descartar. Por tanto, temos que traballar con estas 8 premisas da química verde. Previr, ter unha economía atómica, traballar sempre con solventes ou reagentes pouco tóxicos e perigosos, deseñar sempre procesos que sexan os máis seguros posibles, traballar en agua, reducir reaccións derivadas ou intermediarias, traballar con sistemas que nos consigamos obter dese produto secundario unha degradación fácil e utilizar en moitos delos a catálise ou producir produtos que nos axuden a facer unha catálise máis limpa. Entón, tendo en conta isto, nos conseguimos neste momento, se ollamos para esta imaxe, para este cartún, ollamos como podemos modular e como podemos cambiar unha simple nanopartícula. Há 3 parámetros importantes, é a carga, é o tamaño e é a forma. E nós podemos modular todas estas variando a súa composición química, podemos modular variando a súa superficie química e con iso variando a carga, incorporando un grupo amina, incorporando un grupo ácido ou un grupo cetona ou un grupo hidróxido, facendo hidrofóbica, de forma que teñamos cadeas alifáticas, mas ao mesmo tempo é moito importante e temos traballado os últimos anos nisto en variar as súas propiedades físicas. A síntese de materiais anisotrópicos, aqueles que teñan unha grande rugosidade, unha grande variación da súa estrutura que nos permitan, cando funcionalicemos con futuras moléculas, obter un maior número de moléculas agarradas a esa superficie. De que molécula estamos a falar? Non estamos a falar de anticorpos, estamos a falar de proteínas, de péptidos, a falar de pequenas moléculas como poden ser cromóforos ou luminóforos ou aínda materiais poliméricos que nos axuden a estabilizar estas partículas. A imaxe que ven aquí á dereita foi introducida aquí de propósito, porque aquí temos unha nanopartícula que está formada por 2 camadas. Está formada con unha parte de ouro, unha parte de prata, as 2 delas con capacidade específica para recoñecer ou ser funcionalizadas con diferentes moléculas. En este caso son 2 cromóforos simples, un cromóforo verde, un cromóforo vermello, que nos permitirían facer unha irradiación selectiva e, polo tanto, facer que a molécula que está atachada a esa nanopartícula teña unha resposta en función do feixe de luz ou da luz que sexa utilizada. Hoxe, no noso laboratorio, somos capaces de producir un leque inmenso de nanopartículas, non son nanopartículas núas, como poden ser de prata, ouro, etc., senón cubertas con xels de sílica mesoporosa ou sílica cristalina, modelar a forma como triángulos de partículas ou como rods ou como osos, ou ainda protexer eses triángulos ou eses osos con camadas de sílica, traballar con materiais magnéticos, con coremagnéticos dentro de superficies como están estes panéis R e S de sílica mesoporosa ou de sílica cristalina, ou aínda traballar con sistemas de carácter Janus, onde temos unha partícula ou un rod que pode ser de ouro, pode ser de prata ou platina, e temos unha partícula de sílica onde podemos asociar a cada desas partículas e cargala como se fose un contentor de unha molécula, de unha droga ou de un fármaco. Con todos estes sistemas que xa somos capaces de facer, entón vamos a tentar facer que esas nanopartículas coñezan as outras líneas de investigación. E nisto comenzamos entón con as nanopartículas coñecendo a complexidade do proteoma. Cando un ser vivo evolúe, aquí temos unha caterpillar, o orixe dunha bolboreta, estamos a ver que na súa evolución vai partillar con a etapa final que unha bolboreta todos os seus genes. Os genes van a ser os mesmos, mas non van ser as proteínas. As proteínas van a mudar con esa evolución. E esa mudanza ten a ver con fenómenos de transcriptómica, fenómenos de alternative splicing, fenómenos post-translacionais que van formar ou van, digamos, complicar o teor en moléculas desa mostra final, que nos falamos de complexidade proteómica. Pasamos de uns 20-25.000 genes que ten a genética para o que máis de 1 millón de proteínas que ten o proteoma. Mas deste millón de moitas de proteínas, cando queremos estudar unha doenza ou unha mostra, non queremos a maioría, non queremos moitas veces as máis abundantes. Queremos procurar unha proteína. Queremos procurar unha árbore no medio dun bosque. E para iso
unha nanopartícula que é moito pequenina e moito importante, e o seu material vai ser moito importante. Por tanto, nun workflow proteómico, como estou mostrando neste deseño, a partir dunha amostra que poden ser células, podemos tamén falar de orina, de saliva, de lágrimas, de sangue, de soro sanguíneo, de líquido fluido, dun fluido sinovial, de cualquier líquido biológico, temos que facer unha preparación da amostra para extraer as proteínas. Desas proteínas temos que facer unha digestán para obter uns péptidos. Deses péptidos, moitas veces, facer unha preconcentración para poder chegar a un método analítico como un HPLC, pero tanto separar eses péptidos e ir xa a unha técnica como a espectrometría de masa para observar ese resultado. Por fin, temos que chegar a unha bioinformática a través de un data analysis para conseguir tirar a información que nós, a través deste workflow, partimos a partir dunha célula. Entón, neste complexo sistema, onde pode entrar unha nanopartícula? Pois ben, nós xa temos traballado en entrar dentro desta preparación da mostra, entrar dentro deste círculo da digestão desa proteína e entrar dentro deste sistema da preconcentración. Utilizando partículas de ouro, partículas de prata, eu posso simplificar a preparación da mostra. Utilizando unha partícula magnética con unha enzima, eu posso diminuir o problema da digestão das proteínas. E utilizando unha partícula de sílica mesoporosa, por exemplo, posso capturar péptidos, posso capturar aminoácidos, posso preconcentrar antes de ir a un sistema instrumental de análise. Então, o primeiro exemplo que eu vos vou mostrar xa ten anos, foi publicado en 2012. Foi o noso primeiro traballo onde utilizamos as nanopartículas de ouro para tentar reducir a complexidade de un proteoma. Simplesmente, o que se fos foi utilizar as nanopartículas no medio de un serum sanguíneo, de forma a tentar separar os diferentes biomarcadores de diferentes tipos de sérum. Para iso, o que fixemos foi unha digestão desas proteínas na presenza das nanopartículas, separar o supernatan ou o fluido das nanopartículas do pellet e utilizar a espectrometría de MALDI-TOF para separar, para obter eses espectros. Que é o que nós conseguimos con isto? Conseguimos xerar unha serie de métodos diferentes de análise, de preparación da mostra, utilizando o supernatan e utilizando o pellet. E como poden observar, dependendo daqueles reagentes e daquelas partículas que vou utilizar, os espectros que están mostrados na parte inferior, observamos que algún deses tratamentos é moito máis rico en sinal do que outros. Tanto, seleccionamos entón algún deles como tratamento A partir do supernatan ou tratamento C a partir tamén deste sobrenadante e o tratamento I a partir do traballando con o pellet da nanopartícula. Era posible pensar que as proteínas ou os péptidos que ficasen agarrados na superficie da proteína eran aqueles que eran ricos en cisteínas ou metilcisteínas pelo seu átomo de enxofre. Todos sabemos que enxofres, selenios, telúreos teñen unha apetencia moito grande por metais nobres, portanto, conseguimos separar eses péptidos, conseguimos preconcentrar na superficie desas proteínas, deixando no sobrenadante os restantes péptidos que tamén é preciso de estudar. Entón, con este tratamento de amostras, chegamos entón a obter espectros de un grupo de individuos que eran SAINs, que non tiñan ninguna doenza, de un grupo de individuos que tiñan un linfoma e outros que tiñan un mieloma. Traballando con as dúas separacións da mostra, con o sobrenadante e con as nanopartículas, conseguíamos chegar a separar por Príncipe Component Analysis as tres familias, e podemos ver aquí como estes spots a vermello corresponden con persoas que non son doentes, os spots a verdes con alguén que ten un linfoma e os spots azuis alguén que ten un mieloma. Tan simples como esta metodoloxía permitía reducir o tempo de análisis de días a horas, o cual permite dar un resultado a un doente moito antes e, pelo tanto, comenzar un tratamento médico. No entanto, aínda así, era un método que utilizaba tempo a horas e, pelo tanto, o que decidimos foi, após a primeira publicación que traballaba con nanopartículas de ouro, pensamos como modular esta nanopartícula de ouro de forma a facela máis selectiva. E entón, o que decidimos foi, a través do traballo do Xavier Fernández, xerar con esa nanopartícula de ouro un morango, un strawberry, o cual o core desa nanopartícula é unha nanopartícula metálica. Unha partícula magnética. Podemos ver aquí estes cuadrados que están a ver na figura máis á dereita, son nanopartículas magnéticas de magnetite e magnemite,
E na superficie externa son as nanopartículas de ouro que están agarradas por combinación de diferentes polímeros, como aparece aquí no procedimento sintético. A ventaxa deste sistema, como poden ver no final nesta imagen, é que simplesmente con asociar un imán á superficie conseguimos en segundos separar o supernátan da parte de solución. Por tanto, adicionábamos un paso nesta preparación da mostra que simplificaba ter que concentrar e centrifugar todas estas amostras. Así foi que, aplicando as mesmas amostras, conseguimos ir un bocadiño máis a frente e conseguimos detectar, por exemplo, un biomarcador que é o HPS75, un marcador que diferencia xa entre un mieloma e un linfoma. E aquí, como podemos ver, nestas imaxes de TEM, conseguíamos perfectamente manter as propiedades das nanopartículas de ouro que tiñamos antes asociadas agora as magníficas propiedades magnéticas dun material que sexa magnetizável e poder separar con un imán. Este traballo foi aínda máis a frente seguido cando pensamos, pronto, se nesta partícula magnética conseguimos, digamos, diminuir o traballo na preparación da mostra, vamos tamén nesas partículas magnéticas por unha enzima. E nese momento o que fixemos foi atachar na superficie, agarrar unha tripsina e utilizar estas nanopartículas que estamos vendo no segundo cuadro que veíamos que era na reducción desas proteínas para obter os péptidos. E así, a través de un protocolo que se describe neste cartón, podemos ver como unha tripsina comercial aquí representada por estes columnas a azul tiña sempre menor sequence coverage e menor matches da nosa enzima, a cual nos chamamos nanotripsina, e que estaba agarrada a esta superficie destas nanopartículas. Por tanto, desta forma, nos conseguimos ter dois resultados onde, agarrando sobre esta partícula magnética o ouro, conseguimos separar de forma rápida e máis eficaz do que facíamos con unha nanopartícula de ouro sosiña e, ao mesmo tempo, esta nanopartícula magnética onde inmobilizamos unha enzima, conseguimos tamén ataxar dúas daqueles cuadros do workflow. Do workflow sería a sample preparation e sería a digestão desa proteína. Seguimos traballando actualmente con partículas de prata, con partículas de ouro, con diferentes amostras, de forma a axudar o noso laboratorio de proteómica a poupar tempo e a desenvolver novas metodoloxías para estes materiais. Ben, chegados a este ponto decimos, vamos abranxir un bocado máis as áreas bio. E entón foi cando pensamos nas nanopartículas para un estudo antibacteriano e tentar ver se esas partículas conseguían diminuir o problema da resistencia aos antibióticos. En 2017 publicamos un libro que foi o Rational Design of Multifunctional Nanomaterials. Neste libro explicábamos un bocado como eran os diferentes metodoloxías para ter partículas magnéticas, inorgánicas, de ouro, de prata, etc. E posteriormente, en colaboración con un grupo do profesor Gilberto Iglesias e Patricia Poeta da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, comenzamos a traballar tamén nos sistemas da resistencia antimicrobiana. Nese ponto foi cando decidimos, vamos utilizar algunhas destas partículas, deseñar estas partículas para que consigamos, digamos, resolver ou tentar axudar a resolver este problema complexo que é a resistencia aos antibióticos. Entón, teñamos varias alternativas. Un dos métodos máis eficaces e que coñecido desde sempre son as nanopartículas de prata. Nanopartículas de prata que con o tempo van libertando ións prata, os ións prata teñen unha capacidade antimicrobiana e, polo tanto, poderíamos facer ese estudo con partículas de prata. No entanto, moitas destas nanopartículas teñen unha reacción moito rápida, ou seja, consúmense moito rápida. Nos tiñamos que diminuir ou ralentizar, facer máis lento ese delivery. Así mesmo, queríamos testar se con unha partícula de ouro ou unha partícula de cobre conseguíamos ter o mesmo resultado ou facer misturas. Por tanto, comenzamos a traballar en novas alternativas convencionais, utilizando antibióticos coñecidos como modeladores para esas partículas ou utilizar estudos sinérxicos entre eses antibióticos e as partículas inorgánicas. Para que, co fin de tentar de reducir a cuantidade de antibiótico que hoxe en día é prescrita, de forma que a propia nanopartícula faça un efeito antimicrobiano que axude a ese antibiótico e, por último, crear novos sistemas de delivery que aumenten esas superficies, que reduzcan esos problemas e que sexan eficaces cando temos que atravesar barreiras moito fortes como pode ser
un pH do estómago ou un pH en unha célula cancerígena que é moito ácida e que se callar vai consumir moito rápido a nosa nanopartícula o noso sistema. Entón, un dos primeiros traballos que foi feito foi traballando con partículas triangulares de prata. Normalmente, todos vocês coñecen a cor amarela para as nanopartículas esféricas. Se nós modelamos a forma desas partículas de prata, podemos vir a ter alaranjadas, verdes, até que elas son triángulos perfeitos como estas nanopartículas azuis de prata. Un dos problemas que até agora teñen estas partículas é que estes tips de prata son moito sensíveis ao ambiente e, por tanto, consómense dunha forma moito rápido e a partícula convértese de novo nunha partícula amarela esférica. Aquí vemos xa o primeiro paso, como vemos nesta imaxe superior, esta partícula de roxa está en agua e, polo tanto, comeza xa a degradar as pontas da partícula e a convertila nunha partícula esférica. Por tanto, decidimos, esta conversión, este delivery de prata, ten de ser utilizado para un estudo antibacteriano. E unha vez máis, en colaboración con a Patricia e con o Gilberto, preparamos materiais, estudamos varias bacterias como a Escherichia coli e a Staphylococcus aureus e vimos como a mínima concentración a concentración inhibitoria mínima e a concentración bacteriana mínima reducíase cando utilizábamos a partícula en comparación, por exemplo, con antibióticos normais. Entón, vendo este resultado, decidimos, vamos a encapsular estas partículas. E así decidimos introducilas, como nestes dois traballos, que era unha partícula esférica dentro dunha partícula mesoporosa de sílica, onde introducimos ao mesmo tempo un antibiótico como a floxacino, antibióticos utilizados en infección urinaria e que podían ser testadas conjuntamente, ou aínda utilizar un nanorod de ouro onde funcionalizado con un metilenblue, un dye, un corante que é utilizado tamén con aplicacións antibacterianas, podíamos observar cuál sería o seu efeito con estas bacterias. Por tanto, estudamos con un leque moito grande de diferentes bacterias en diferentes condições, en diferentes concentracións con o sí antibiótico e podemos observar como, por exemplo, as partículas de prata dentro da mesoporosa e o antibiótico inhibían grandemente o crecimento de algunhas bacterias, por exemplo, Staphylococcus aureus foi a que peor reagiu e, por tanto, morreu prácticamente ao contacto, tendo unha concentración inhibitoria moito baixa e unha concentración bacteriana baixa, e, por tanto, deu-nos a idea de que sí, combinando partículas de prata con antibióticos e protegendo-os con camadas de sílica, poderíamos ter un efeito antibacteriano suficiente como para vir a ser explorado para un futuro antibiótico. Xa recentemente, e para facer estas partículas máis biolóxicamente compatíveis, o que fixemos foi utilizar moléculas biolóxicas tan importantes como é o AMP, o ADP, o ATP, neste caso é o MP, o adenosín monofosfato, para durante a síntese desas partículas. Por tanto, conseguimos sintetizar as partículas na presenza do AMP, conseguimos cubrir esas partículas con sílica densa, con sílica mesoporosa e estudar, por exemplo, na presenza non só de bacterias que teñen unha repercusión desde o punto de vista de saúde humana, senón tamén bacterias que poden ter unha repercusión desde o punto de vista medioambiental, como a Rubibras gelatinosus ou a Escherichia coli. E así podemos observar como, cando estudamos a gelatinosus en frente a estas partículas que están todas elas protegidas con estas camadas de sílica mesoporosa, onde podemos ver os canais que permitirán o release dos ións sodio hacia a superficie, vemos que existe un halo de crecimento, o que indica que está a inhibir o crecimento desa bacteria. Está a matar a bacteria e ten entón, un efeito moito forte bactericida. Isto observouse, por exemplo, para concentracións entre 3 a 10 miligramas mililitro de bacteria. O mesmo foi feito con partículas onde esa sílica mesoporosa era convertida nunha sílica máis cristalina, por tanto, reducimos o tamaño do poro e víamos tamén un efeito diminutivo de release. E aínda estudamos as partículas de ouro que teñen a mesmo fenómeno de sílica mesoporosa, a mesma protección de sílica mesoporosa, e podemos ver como strains como a Escherichia coli ou a Salmonella ou a Listeria ou o Bacillus eran todas elas sensibles á presenza destas partículas e, pelo tanto, ficaban ou inhibidas ou realmente eran desaparecidas dos nosos cultivos. Tanto magnificábamos ese efeito que podía ter que era nanopartícula pela presenza do ión prata, que era o antibiótico que estaba agarrado a esa nanopartícula.
Neste slide poden observar, então, como, estudando dúas bacterias gram negativas e dúas positivas para as partículas de prata, observamos como neste painel B, no final, C e D, os efeitos de viabilidade en algunhas desas bacterias é moito notorio. Prácticamente non há desenvolvimento desas bacterias. Se observouse con Escherichia coli, con a Salmonella entérica, con a Listeria e con o Bacillus cereus. Tendo que os valores máis, digamos, máis importantes acontecían con as partículas gram negativas. E isto comenzamos a pensar ten a ver tamén con a carga externa que ten a nanopartícula. Se nós temos unha partícula positiva ou unha partícula negativa con efeito de carga, podemos atrair máis ou menos hacia a superficie da membrana desa bacteria. Por tanto, sempre podemos xugar non só con o tamaño e con a forma, aquí tamén xugar con esa carga. Dentro de todos estes métodos, e para mostrarvos algo xa, digamos, a camiño de outras aplicacións fora dos antibióticos, os cual voltarei a seguir, nos últimos tempos temos vido a traballar, como eu comentei no inicio, en partículas anisotrópicas, partículas que teñen unha maior superficie dentro da mesma partícula por non ter unha forma definida. En este caso, utilizamos para este traballo unha síntese asistida de polialilamina que nos permitiu modelar a forma e o tamaño destas partículas de ouro. E como ven aquí nesta imaxe colorida, podemos obter partículas roxas ou vermellas que absorben na rexión dos 600 nanómetros, coñecidas por todo o mundo, mas partículas que as podemos modular até unha absorción no infravermello. Partículas que xa teñen unha plasmónica absorbendo a 1200, 1500, 1600 nanómetros. Son estas partículas moito importantes cando queremos aplicar, por exemplo, un medio biolóxico e facer unha fotoirradiación selectiva de forma a non afectar unha célula ou unha bacteria que estivese en presenza a estas nanopartículas, por exemplo. Con estes sistemas, modelando as seeds que utilizamos durante as síntesis, podemos modelar o tamaño da partícula, facer que estes brazos desta partícula crexan, e aquí mostrándovos unha imaxe de tomografía computerizada desta partícula, de unha partícula, podemos observar que realmente estas cavidades que se forman na partícula aumentan notablemente a superficie da partícula, incrementarían no futuro o número de moléculas cando nos queramos funcionalizar estas moléculas. Podemos tamén modelalas non só con o tamaño e a cuantidade destas sementes, senón tamén con o pH. Chegado a este punto, vexan esta partícula que está aquí na parte inferior, como ela ten un parecido moito grande con este anxos que está aquí en baixo, que eu tirei dunha columna da Catedral de Santiago de Compostela. Entón, que nos está a dicer a nós? Que existe algo que nos está a dicer que estamos a criar pequenos anxos, que nun futuro todas estas nanomedicinas ou nanosistemas veñan a funcionar en unha aplicación hospitalar ou unha aplicación dun bloco operatorio. Aquí, por último, decir que esta rugosidade de partículas, unha vez que elas están propiamente funcionalizadas con un grupo orgánico funcional vía unha reacción de carbodimida e en agua podemos funcionalizar con cualquier molécula que vocês poden pensar, con cualquier molécula biolóxica, con cualquier cromóforo, con cualquier luminóforo, con cualquier sinalizador e, polo tanto, utilizar esas propiedades que teñen estas anisotrópicas, onde temos a absorbancia ao longo de todo o espectro visível e do infravermello, con unha aplicación en cualquier medio. Por exemplo, nos utilizamos esta como un sensor de índice de refracción en diferentes solventes e utilizamos os estudos por TEN e por DLS, foron partículas que funcionaron perfectamente. Non tanto tiñen unha polialilamida, e nós, como víamos abocados e mostramos para a prata, queremos, digamos, biocompatibilizar todos estes materiais. Entón, durante os últimos anos e dentro dun proxecto de investigación onde o Xavier foi PI dese proxecto, vimos que o adenosin monofosfato tiña unha importancia moito grande en modelar esas partículas e pasamos de ter superficies rugosas a ter nanoestrelas. Esas nanoestrelas altamente estáveis permiten tamén, como ven aquí neste espectro de ultravioleta, permiten modelar a plasmónica e podemos excitar estas nanoestrelas, por exemplo, a 600 nanómetros no vermello, como cualquier partícula de ouro, ou chegar até perto dos 1000 ou máis para frente neste momento. Por exemplo, posso adiantar que en colaboración con un grupo da Rumanía, da Universidade de Bucarest, estamos neste momento utilizando estas partículas para fotoirradiar selectivamente con láseres verdes, azuis e vermellos e inactivar ou inaquilar diferentes bacterias utilizando simplemente un feixo de luz. Con estes sistemas vemos que son
puro cristalinas ou monocristalinas. Vemos os planos de cristalización en esta imagen e mostrar aquí só para esta partícula como ela é perfectamente anisotrópica e ten crecimento destas pontas desta estrela. Então, non sempre só queremos ter un efeito con un só fármaco ou con unha só interación. A natureza e os problemas son máis complexos. E entón, en algúns casos, decidimos, vamos por o que máis de unha molécula. E neste traballo que conseguimos pensar foi, vamos deseñar unha partícula que sexa magnética e ter aquela propiedade de poder separar, mas ao mesmo tempo poder aquecer, onde vamos a introducila nunha camada mesoporosa. E dentro desa mesoporosa vamos a introducir non unha droga, senón dúas. Vamos a traballar con un antibiótico e ao mesmo tempo con unha droga anticancerígena. Isto por qué? Porque en inúmeros cancros, en inúmeros procesos de quimioterapia, cando un doente ten un sistema inmunolóxico completamente desanivido, existen infeccións oportunísticas que van a activar e van a producir un problema lateral a ese doente. Pero tanto estudamos un sistema que nos permitiría desenvolver un novo fármaco nun futuro que fose antibacteriano, mas tamén fose anticancerígeno e utilizarse, por exemplo, contra o cancro ou cáncer colorectal. Así, este proceso foi deseñado en unha síntese de etapas, deseñando o core magnético primeiro, creando despois unha cuberta con a shell de sílica mesoporosa, funcionalizando con diferentes moléculas de forma a variar a súa carga, cargas positivas, cargas negativas, e por último, neste sistema o que fixemos foi funcionalizar o final deste spacer con un luminóforo, que foi un silicon quantum dots, de forma a darnos unha imaxe, unha luz, cando este sistema libertase esa droga. E así fomos caracterizar, podemos ver aquí os estudos por SEM, como son nanopartículas totalmente monodispersas, e na imaxe de TEN podemos observar como temos un core cristalino magnético en cada unha desas nanopartículas, temos unha superficie externa desa camada de sílica mesoporosa, onde podemos observar no centro deste slide os canais onde foron introducidos as dúas drogas, quer un antibiótico, quer a anticancerígena. Para iso, utilizamos, para estudar o delivery, utilizamos a aproximación de explorar este core magnético mediante un sistema de hipertermia. Aquecendo e facendo que ese core magnético aquecese, facíamos con que se aumentase o release das dúas drogas e ao mesmo tempo conseguíamos seguir, como vemos aquí en estas imaxes, pela emisión de luz, seguindo por fluorescencia a saída deses dois fármacos. A idea era estudar estes sistemas primeiro contra bacterias e estudando contra esas bacterias, con unha gama delas podemos observar como a Escherichia coli e a Enterococcus faecalis desaparecían prácticamente dos nosos estudos e ten un efeito inhibidor brutal, mas após a aplicación do efeito hipertérmico, ese campo magnético, tamén poderíamos obter un resultado, por exemplo, con Staphylococcus aureus. Portanto, deu-nos unha idea de que esa actividade inhibitoria desas bacterias podería tamén a vir a ser modulada con algunha destas propiedades, que era unha irradiación de luz, que era un efeito magnético. A idea por trás de todo este sistema, como comentei, non era só estudar o efeito bacteriano, sino era tamén ter un efeito anticancerígeno. Para iso que nos tentamos foi funcionalizar as partículas con unha molécula targeting da superficie destas células de cancro colorectal. Agora ben, moitos destes tratamentos químicos son tratamentos moito invasivos. Precisan de inxeccións directamente en sangue, o doente ten que ficar varios días hospitalizado, etc. Tanto a nosa idea era tentar facer un material que fose efectivo para as bacterias, que fose efectivo contra estas células cancerígenas, eliminando este crecimento celular, mas mediante un fármaco que fose oral, un fármaco que se conseguise inxerir como se fose un comprimido. Mas o problema que tiñamos era o pH. O pH no noso estómago está un pH moito ácido, entre 1 e 2, en cuanto que o pH dentro do colon está un pH moito maior, está entre pH 7,5 e 9. Por lo tanto, nós precisábamos era proteger esta partícula, proteger estes fármacos dentro desta partícula de forma que se pudese consumir, pasase a barreira do estómago e que ese pH negativo, ese pH moito baixo, disculpen, non atacase a partícula e chegase no final a esa región do colon.
Fixemos estudos con o pH de release das dúas drogas, como podemos ver aquí do lado esquerdo, tanto a ofloxacina como a doxorubicina. Podemos ver que con o fin do tempo aumentábase e estabilizábase este decrease, mas o máis importante está do lado dereito. O release é moito maior para pHs básicos do que para pHs moito ácidos e o release acontece moito máis para tempos longos. Polo tanto, a partícula podería estar máis do que 22 horas en funcionamento nese fármaco, libertando pouco a pouco, primeiro, 2 horas primeiras no estómago, a por 5 horas no intestino delgado e tardaría 15 horas a chegar ao colon. Para ver se realmente acontecía ese delivery e víamos ese decréscimo desa célula, fixemos estudos de microscopía de fluorescencia con focal, con as disculpen, con as distintas nanopartículas funcionalizadas en todas as súas gamas, co antibiótico, con a droga cancerígena, con as dúas, con a sílica mesoporosa, sin a sílica mesoporosa, e podemos observar como en estes dois panéis que nos encontran do lado dereito, estes spots de cor vermello, é a emisión da doxorubicina e, pelo tanto, encontrase dentro da propia célula cancerígena. Se conseguimos entrar pela membrana, conseguimos que haxa un uptake desa nanopartícula e, pelo tanto, conseguimos que haxa un efeito anticancerígeno desa doxorubicina xa coñecida e, pelo tanto, chegar en condições adentro desa célula. Así, este Nano 3, este novo sistema, permitirnos a traballar agora nel para ter un deseño dun sistema non invasivo para o tratamento do cancro colorectal e desta forma ter un sistema que, a través de unha molécula inhibitoria, de ter dois cargos de dúas moléculas, se permita, nun futuro, facer unha administración oral deste propio cancro. Entón, esta é unha liña de investigación que está agora a continuar traballando con sistemas ou propiedades de hipertermia, introducindo o core magnético, mas, como digo agora, utilizando tamén aquelas estrelas de ouro, traballando con un sistema fotoirradiación selectiva desa partícula. Agora, todo isto que vemos falando é para resumir que a carga, o tamaño e a forma destas partículas son críticas para determinar se há ou non unha actividade antimicrobiana ou aumentar a actividade microbiana. Mas por agora traballamos en líquidos. E nós o que queremos moitas veces tamén é facer algo que teña esas propiedades máis estilo sólido. E aquí mostro vos un resultado moito recente. Son varios polímeros onde foron embebidas as diferentes partículas que nós estamos a traballar e os polímeros manteñen as propiedades que tiñan estas partículas. Na parte superior vemos un polímero con partículas de ouro, o polímero preto son as partículas magnéticas, o polímero amarelo son partículas de prata, o polímero cincento son partículas de prata. Dependendo da súa concentración, podemos ter máis ou menor distribuición dentro destes polímeros. Se os ollamos a unha luz transversal, podemos observar como existe unha uniformidade desas partículas, onde estamos a ver esta cor amarelada e estamos a ver aquí os spots onde temos. Caracterizando estes polímeros xa con microscopía SEM, podemos observar que, dependendo da concentración que nos poñamos, podemos ter lacunas ou spots dentro dese sistema que nun futuro poderán vir a ser preenchidas con moléculas orgánicas ou con fármacos, onde vemos que é unha continuidade destas partículas. Aquí temos partículas completamente núas, en este caso é de prata, mas podemos traballar con partículas protegidas con a sílica mesoporosa de forma a ralentizar ese delivery de ións de prata. E aquí vemos, por exemplo, como a superficie do polímero está prácticamente cuberto con as partículas, o polímero non perde as súas propiedades, é flexível, pode ser termorregulador, etc., etc. E isto foi recentemente publicado faz unha semana na Nanomaterials, onde xa estamos a traballar con a preparación e a modelación deste tailoring destas partículas dentro de polímeros de tipo de poliuretano para adicionar propiedades antimacrobianas a este polímero. Con que fin? Con o fin, por exemplo, de traballar en superficies en contacto con alimentos ou en superficies en blocos operatorios ou en superficies en hospitais que teñan que ter unha protección frente a esas bacterias. Sustituindo parte destes átomos, agora falei de ouro e falei de prata. Mas se vocês estivesen interesados, por exemplo, nunha aplicación máis tecnolóxica, nunha catálise, sustituindo parte destes átomos, por exemplo, por paladio, con estruturas ouro-paladio, aquí temos unha estrela onde podemos utilizala e aquí temos un platino onde tamén podemos utilizar uns sistemas catalizados. Como? Por exemplo, podemos ver aquí
variando estes sistemas, elas teñen a capacidade de degradar, por exemplo, fármacos en agua ou degradar corantes en agua. Aquí temos a degradación da rodamina B ou a degradación do metilén blue na presenza de peróxido de hidroxenios, onde as partículas son moito efectivas para o proceso catalítico, mas aínda poden vir a ter unha capacidade catalítica como unha catalasa, onde a propia nanopartícula pode actuar como unha nanoenzima e ela propia ten as mesmas propiedades que a catalasa na presenza do peróxido de hidroxenio, axudando entón a convertir un fármaco ou un cromóforo en algo que non sexa poluente, por exemplo. Entón, neste momento, en que nos estamos a dedicar? A dedicar a controlar como é que se observa esa resistencia ás bacterias que nos utilizamos na presenza de nanopartículas e de compósitos. Como modificar o tamaño e a forma deses nanomateriais para previr, digamos, esa resistencia. Facer estudos a longo termo, a longo prazo, para monitorizar o comportamento deses strains desas bacterias e saber se elas fican con un coñecimento hacia a nanopartícula e de como acontece con os antibióticos normais e van perdendo eficacia de cada vez. E por último, prata, ouro, paladio e platino son elementos caros, son metais nobres. Portanto, neste momento estamos introducindo sinerxías con outros elementos que tamén teñen capacidades de ser antibacterianos, como pode ser o cobre, como pode ser o zinco, e, por tanto, estudar unha vez máis o estudo sinérxico entre estas misturas e estes alois de metais frente a estas bacterias. Xa para terminar, quería unha vez máis agradecer a todas as institucións que desde o punto de vista de financiamento, de apoios con os locais, de participación nestas colaboracións, moitas delas teñen participado e apoiado todos os nosos estudos. Agradecer de novo ao grupo de investigación, desde os máis pequenos alumnos de proxectos de investigación até os investigadores e os profesores investigadores, postdocs, etc., e alumnos de doutoramento do noso grupo, sin os quais, sen eles, non conseguiríamos facer este traballo, e terminar con un proverbo africano. Este proverbo que nos di lembranse que eu mostrei unha imagen con un pássaro a voar, e eu disse que non podemos voar sozinhos, porque se queremos voar moito rápido, poderemos ir sozinhos, mas se queremos voar moito lonxe, sempre temos que ir xuntos con un grupo, con máis que nos apoyen e que traballen con nós na nosa sinerxía. Por último, se o Marco me permitir, quería mostrarvos 3 plataformas onde vocês poden apresentar os vosos traballos este ano. Son 3 congresos que o noso grupo de investigación, o BIOSCO, vai organizar en 2024 aquí na Costa da Caparica. No mes de xuño, o ICAP. No mes de xullo, o ICICM. O ICAP está dedicado a proteómica analítica. O ICCM a todo o que ten a ver con sensores, cromóforos, emisión, cor e luz. E en setembro, o Antibiotic Resistance, onde estaremos a presentar os avanzos frente a este combate ou a esta guerra contra as bacterias. Xa por se algún de vocês traballa máis na área química pura ou en outra área e non nesta, en decembro iremos a ter unha edición máis do Translational Chemistry, un Christmas Conference, onde se organiza con un ambiente completamente natalicio e en este ano damos unha relevancia a áreas como a nano, a marín, a orgánica, a física, analítica, materiais, medicina, bioquímica, drug development, a conservación e restauro e a enxeñería, onde todas elas teñen a súa importancia baseada nunha molécula, pero tanto nunha química. Con isto, gostaría de presentar os meus contactos, por se alguén ficar interesado en algunha colaboración ou en vir facer algún estágio, algún postdoc no noso laboratorio, podenme localizar no LinkedIn, Carlos Lodeiro e Espiño, podenme localizar no antigo Twitter, no X, Celodeiro Fornano, ou nos 2 emails institucional e o noso grupo de investigación. Non podería acabar este seminario sen vos mostrar un bocadiño máis da Costa da Caparica. Isto é un pôr do sol típico dos meses entre maio a outubro, frente da nosa costa. Pero tanto, a todos vocês que estiveron aquí, obrigadísimo pelo vosso tempo e por atender. Espero que teñan gostado, espero que teñan aprendido cualquier coisa e estamos abertos a cualquier colaboración e a cualquiera pregunta.